Moitas grazas pola presentación, polo convite a este espazo referencial para o pensamento galego, como é a Semana Galega de Filosofía. Grazas a Aula Castelao por contar comigo aquí hoxe. A verdade é que é unha honra enorme para min poder estar aquí. Facendo un pequeno resumo do que vou falar hoxe, basicamente o que pretendo facer é desenvolver unha proposta teórica ao redor do trans, unha proposta teórica que situada no presente, pero que vai ter a ver ou se vai inspirar moito nos estudos do pasado, no que eu principalmente traballo, que é a historia da disidencia sexual e os estudos queer do pasado centrados sobre todo no século XX, como veremos. Ben, os fenómenos trans, como sabedes, están de raivosa actualidade. Superaron as barreiras dos debates sobre o xénero e a sexualidade para convertirse nun obxecto de interese social. Creo que non é ninguna novidade que diga isto. A día de hoxe sabemos que os discursos políticos, xornalísticos, as redes sociais están cada día máis cheas de opinións, de tensións, de ansiedades, de medos ao redor do trans, alimentadas, como non, pola onda reaccionaria que medra en Occidente, a cal me referirei hoxe sen ninguna dúbida, é do que se está a falar, non? Ben, dentro deste marco entendemos que o concepto trans, como xa dixo a compañeira, non describe soamente as reivindicacións dunha minoría, ainda que tamén, veremos despois a que me refixo con isto, non? O trans interpela ao conxunto da sociedade, porque atravesa, ao final, algo tan complexo como é o xénero, como é o sistema sexo-xénero, as súas categorías, a súa relación co poder, finalmente, a todas as persoas que habitamos neste estado, neste planeta, como que irades. Con todo iso, se propoño este exercizo para ligar, para conectar o pasado e o presente, pero non para facelo dende un prisma presentista, que sería imprimir no pasado cuestións do presente para formar un relato concreto, non? É exactamente o contrario o que eu propoño aquí hoxe, aberto a debate, como non, que sería, basicamente, utilizar ese pasado para coñecer mellor o presente, para ver que é o que nos di, non? Para entender mellor debates, discursos, teorías. E fago isto sen entender que existe unha necesaria continuidade lóxica entre os acontecementos do pasado e do presente. Non estou creando, ou non é a miña intención, crear unha liña explicatoria que vaya dende abaixo cara arriba, progresiva. Non é iso, non? Como acabo de explicar. Ben, o punto de partida conceptual no que eu me sitúo a hora de facer os meus traballos e as miñas investigacións sobre a disidencia sexual no pasado en xeral e sobre o trans no pasado en particular é a historia de xénero. A historia de xénero leva décadas dentro da historiografía, ten moitos aportes moi interesantes. Se callar podo citar aquí a Johanna Scott, unha das primeiras historiadoras que definiu esta corrente teórica e que nos fala finalmente do que é o xénero como un construto das relacións sociais baseadas na diferencia sexual. O xénero neste senso é unha estrutura de poder, é un sistema de poder, como xa sabedes, e dende aí é onde eu traballo a miña proposta teórica, como vos digo. Ben, o xénero, entendido dentro da historia de xénero, non é algo que teña unha base material, non é algo que teña unha base biolóxica. O xénero é algo históricamente situado, é unha categoría de análise que muda co paso das sociedades. Non é o mesmo como entendemos o xénero hoxe, que hai 100 anos, ou que hai 300. É importante salientar isto, porque para que as cousas poidan ser historiáveis, temos que entendelas como categorías de análisis histórico e, polo tanto, fora dun prisma esencialista e transhistórico. E desde aquí, dende esta idea, desde esta dificultade de pensar nalgo actual para alén do actual, xorde esta proposta teórica sobre transhistóricas no pasado e sobre persoas trans no presente. Ben, como sabedes, como é evidente, o concepto trans devén da categoría transexual. A categoría transexual foi creada pola medicina nos anos 50 a través dunha serie de desenvolvementos, de tecnoloxías, de modificacións do corpo, que definiron un suxeito concreto que evoluiu nos 50 cara a agora, e agora entendemos o trans como unha cuestión concreta que é o facto de que as persoas
teñan non sempre a liberdade, non, pero así a posibilidade, ou exista como condición de posibilidade o feito de transformar o teu corpo, o xeito de obter un recoñecemento legal dunha identidade diferente a asignada ao nacer. Neste senso, moitas investigadoras din, vale, o trans circunscríbese dende os anos 50. Como podemos pensar nisto, entón, para alén diso? Como podemos pensar no pasado? A min, para responder a esta pregunta, gustábame citar a investigadora Susan Stryker, unha investigadora trans estadounidense, que o que nos di é que podemos facer un exercizo teórico no que usemos a palabra trans como unha categoría tamén de análise histórico, non como algo que se refira a cousas actuais, senón como o facto de que as persoas fuxan do xénero asignado, ou establecido, ou mandado, ou normativo, como que iramos, o nacer, non? Superando as limitacións de partida, as limitacións sociais de partidas que impoñen as diferentes sociedades. Dentro desta idea de entender o trans, pois agrúpanse realidades moi diversas, moi diferentes. Agora entrarei nisto mellor, non? Claro, con este punto de partida non se trata, e en ningún momento se vai tratar esta palestra, de procurar unha esencia transhistórica, de procurar algo que sempre estivo aí do mesmo xeito, non? Non se trata de procurar unha identidade de partida inmutable, senón de entender o trans como un fruto do contexto social, como un fruto do sistema sexoxénero, como un froito dos cambios que impactan na norma de xénero. Aquí traio un caso, que non me vou centrar moito hoxe, pero é un caso que explica ben esta afirmación. Era Teresita, unha persoa bautizada na Coruña a fines do XIX como Ignacio Rojo, pero que viviu pois unha grande parte da súa vida entre América Latina, en diferentes países, Argentina, Brasil, Uruguai, tamén no Estado español, por diferentes cidades, surfeando as identidades, non? Mudando de identidade cada pouco, casi sempre mantendo unha identidade de muller, pero dentro dun contexto histórico concreto, sin unha condición de posibilidade a que suxeitarse como se fora trans na actualidade, non? Por isto, quero deixar isto claro, non se trata de procurar unha esencia transhistórica, non se trata tampouco a historia trans de procurar unha esencia nos individuos, cando nos achegamos cara a un individuo no pasado, antes da existencia do trans como categoría, dentro deste prisma, non estamos impoñendo unha verdade absoluta sobre este suxeito histórico. Simplemente é unha nova esfera coa que ler a súa vida, coa que ler a súa sociedade, coa que ler os seus actos, que se pode sumar a outras esferas, non tanto como unha verdade absoluta que fale do eu, non, e que sexa incuestionable. Nese senso, quero citar aquí a investigadora Jen Manion, que traballou moito ao redor do trans, antes do trans, un libro que se chama Female Husbands, no que investigaba moitos casos de mulleres marido. Aquí no país temos un moi famoso que é o de Elisa de Marcela. Jen Manion investigou uno, sobre todo no contexto anglosaxón, e acabou pois por reflexionar sobre o trans no pasado dicindo que o trans é un verbo. Non, sí, é un verbo, non é unha identidade esencial. É algo que as persoas fan, non, en relación co xénero, e que non ten por que ter nunca ou sempre un destino fixo, non? Senón que se trata simplemente dun tránsito cara a fora do establecido pola norma. O que moitas autoras denominaron transing, o verbo de transitar, de sair fora do mandado, do normativo, non? Este enfoque práctico desesencializa o trans, porque está cuestionando a masculinidade e a feminidade como identidades inmutáveis e asumibles para as persoas, tanto no presente como no pasado, en base aos seus xenitais. Claro, se entendemos o trans como un verbo, corremos o perigo ou podemos caer na idea de que toda a sociedade pode ser trans ou pode ser trans en algún momento da súa vida. Que non cuestionou o xénero, non? Todo o mundo cuestionou o xénero. En moitas ocasións este cuestionamento de xénero fíxose por un fin práctico, isto é evidente na nosa historia. Moita xente que transgrediu eses mandatos para conseguir fins, bens, cousas, materiais tangibles. Quen non coñece a Concepción Arenal, non? Cando asistía ás súas clases de Dereito en Madrid vestida de home para poder entrar nesa universidade vetada para as mulleres, non? O vestido, neste caso, a roupa, é un instrumento de resistencia por parte de Concepción Arenal. É unha práctica que supera os mandatos normativos de xénero, pero, como veremos, non entra tanto dentro da categoría da que vos estou falando agora mesmo, porque é evidente que Concepción Arenal desenvolveu estas prácticas simplemente para superar unhas limitacións sociais do feito que lle implicaba ser muller.
Como o caso tamén de Amelia Bloomer, non sei se coñecedes, a Amelia Bloomer foi a inventora dos bloomers, os pantalóns bombachos, non? Que cuestionou as normas sartoriais, isto é, en relación coa vestimenta, redefinindo que as mulleres podían vestir, non? Superando así os límites de xénero. Estas cuestións están presentes constantemente no noso pasado. As prácticas trans falan de moitas persoas que, simplemente, sin chegar a cuestionar a mulleridade ou a masculinidade, transitaron polo establecido dentro do sistema sexoxénero. Agora ben, hai algúns casos dentro do pasado, sobre todo no pasado máis recente, algúns dun pasado máis afastado, como veremos, que transgreden o xénero e o fan expresando o seu desexo por transgredilo. Aquí hai unha investigadora que se chama Gabriela Cano, mexicana, que nos diz, sí, é certo, a xente no pasado transgrede o xénero por unha cuestión práctica en moitas ocasións, pero hai ocasións nas que simplemente é unha expresión do desexo, é unha expresión de querer vivir doutro xeito a como está establecido. Aquí vos traio algúns casos, como pode ser, seguimos por orde cronolóxica, empezamos polo do medio. Fernando Marquesen era un garda municipal do gobernador civil de Sevilla, que viviu 30 anos como home, que casou cunha muller, que acolleu nesa familia de elección a 2 fillos, non? Que traballou, que se desenvolveu na súa vida e que foi descuberto pois cara a finais da súa vida. Malia ser descuberto, malia descubrirse que, entre aspas, era unha muller, Fernando mantivo a súa expresión masculina e morreu pouco despois, non? Aínda así, a día de hoxe, podes atopar a súa historia simplemente léndoa como exemplo da primeira muller policía, non? Ben, eu como vos falo non estou intentando imprimir categorías nin etiquetas absolutas ás persoas. Sí, pode ser que fose a primeira muller policía, pero tamén entra dentro dos prismas trans a hora de achegarnos, de ler e de comprender o pasado. Traio vos 2 exemplos máis. Disculpade que non hai auga na copa. Como son Amelio Robles, que temos aquí. Perdade, aí. Sí, Amelio Robles era un comandante da Revolución Mexicana que nos anos 20, pois, bueno, chegou a acadou ese grado de comandante, facéndose cunha identidade masculina, facéndose chamar Amelio. É interesante para coñecer a súa historia, xa non só o que fixo na Revolución, sino o que fixo despois, e que na súa familia mexicana obtivo un recoñecemento como home, na súa contorna social, relacionábase como tal, o Estado mexicano deulle o recoñecemento como home nos anos 70, non? E ainda así sigue sendo lido como modelo de muller revolucionaria sin facer mención a esta cuestión, non? Ou outra historia tamén, hai moitas deste tipo, pode ser Florencio Pla Meseguer, que é a última imaxe, era un guerrilleiro intersexual asignado como muller ao nacer a comezos do século XX. Durante o franquismo estivo loitando na guerrilla, na agrupación guerrilleira do Levante de Aragón, na guerrilla antifranquista, como xa coñecedes. Ben, pois, despois do franquismo, conseguiu amnistía e conseguiu mudar tamén a súa documentación, conseguir un DNI de home, e morreu como home, non? Morreu como tal. Ainda así, hai moitas veces que, cando se evoca a súa figura, evócase como un modelo de muller guerrilleira, non? Ou como modelo de muller, pero non se fala tanto deste pasado. Seguimos a casos anteriores a este, podome referir tamén a María Mencía, foi, bueno, unha persoa que se facía chamar Xosé Mencía, que naceu en Asturias a principios do século XVIII e que, cun atuendo de home e cunha identidade masculina, pois transitou pola península, traballou en varios lugares, hasta que foi detido, e iniciouse un proceso penal nesa altura. O caso de María é interesante porque, sí, as lecturas académicas que hai sobre o seu caso, o expediente moi famoso, moi coñecido, hai varios papers, fálannos dunha muller que se vestía de home simplemente para poder viaxar, non? Ou para poder traballar. Sin embargo, seguimos a declaración de María, está patente, non? Esa expresión do desexo da que nos falaba Gabriela Cano, cando dicía, pois sí, que se vestía de home era porque tiña sentimentos varonís que sempre experimentara con desexos de parecer máis home que de muller. Vemos aquí, neste caso tamén de novo, que non está nas fotos, non hai fotos, a expresión do desexo.
Isto foi un debate, esta cuestión, traio aquí a colación estes casos de homes trans, entre aspas, porque foi un debate aí pouco, non sei vos lembrades que pasou, que aconteceu co escritor, compañeiro, colega, amigo tamén, Carlos Callón, cando publica o seu libro de Vidas e Historias LGBT, pois houve unha campaña de acoso moi grande, non? Por dicir, estás relendo mulleres do pasado que estás roubando o feminismo, non? Isto temos que falalo tamén, hai que respostar os argumentos e as cousas que se nos din. Ben, a min gustaríame dicir, depois de explicar estes casos, despois de explicar como é o desexo que nos permite lelos, xa digo, non todos os casos de tránsito de xénero no pasado, pero sí algúns, que ao final, ler os casos do pasado únicamente, os casos de homes trans, entre aspas, do pasado, únicamente como o facto de mulleres que procuraban un soporte material para poder acceder aos espazos que estaban vetados polo facto de ser mulleres, entender que iso é a explicación total, que iso é o que nos conta todo o pasado, que iso é o único que nos fala destes casos, é unha explicación que, dende o meu punto de vista, naturiza o xénero e naturiza as súas categorías do xénero, porque entende que sempre existe unha identidade de partida, inmutable, o ser home, o facto de ser muller, non? Mas tamén, ademais de naturizar o xénero, dende o meu punto de vista, resta a xencia aos suxeitos históricos. Non, se entendemos que os suxeitos históricos, neste caso as mulleres, só se moven por unha eterna opresión inmutable que non muda, non, que se mantén así ao longo das décadas, dos séculos, das diferentes sociedades, estamos entendendo, polo tanto, que a súa xencia só se cinguía a ese plano, non? Que as súas vidas só se manifestaban á hora de escapar diso. E non estamos dándolle a xencia para sentir, para expresarse, para amar, fora da norma heterosexual. Non sei se isto resultou, esta introducción así tan abrupta, resultou un pouco, se callar iso, abrupta. Agora vou explicar mellor cun caso do país. Unha das cousas que eu fago é investigar na Galiza, non? A miña investigación está situada no país porque temos un grande déficit de memoria con respecto á disidencia sexual e tamén temos unha grandísima riqueza de fontes e de historias que non coñecemos como sociedade, que nos falan desde pasado e que eu creo que son interesantes para coñecer ese presente, non? Que é o que ao final facemos aquí hoxe. Un destes casos máis representativos é o de Manolo Santiso. Aquí vou facer ou pretendo facer a arquitectura dunha transgresión de xénero na Galiza do pasado, vale? Manolo Santiso, como ben se amosa nesta sentencia, do ano 1940, era, non podes ler, non é a miña intención que leades, eu vou explicar, era unha labrega, vale, da parroquia de Cañás, no concello de Carral, que é descuberta no ano 39 por unha parella de gardas civís que chega ao bar de Saldea, á taberna, e a ve vestida de home, bebendo cos demais homes, xogando dominó, de facto, está no informe que xogaban a dominó, non? A Garda Civil ten un choque moral, mental moi grande con isto, detena e ábreselle un proceso judicial. Eu achegueime este caso a través da sentencia, que máis depois foi posible atopar o expediente e preguntarlle a este caso sobre esta cuestión concreta da que vos estou falando do trans no pasado. Ben, no caso de Manolo, bueno, aquí tedes unha imaxe que está feita con inteligencia artificial en base ás descripcións do expediente. Eu penso que a ferramenta esta tamén hai que usar para isto. Está xerada en compañía con Uxía Otero, que é unha colega investigadora, quero citala aquí, coa que estou traballando tamén estes temas. O caso de Manolo Santiso é unha evidencia esta expresión do desexo da que vos estou falando. No expediente que se inicia tras a súa detención, o que terá que declarar varias veces, autodescríbese ás autoridades coa manía de vestir de home. O sitúa como manía, desde que ten uso de razón, ademais, e presentándose no espazo público deste xeito e desenvolvendo as súas relacións sociais deste xeito tamén, como acababa de comprobar a Garda Civil, que chega, como vos digo, á taberna de Cañás e atopa a Manolo vestido de home bebendo con outros homes. Nas súas declaracións non se define como home, evidentemente non se define como trans. O trans, a palabra non existe, non é unha condición de posibilidade nesta altura cronolóxica, non é algo que saiba que poida facer, non. Pero comprende, sí que comprende que pode habitar a masculinidade a través dunha serie de prácticas que entende propias dese sexo. Fumar, beber, xogar partidas nas tabernas,
asistir aos bailes públicos e tamén ante o xulgado, porque asistiu á declaración ante o xulgado con esta indumentaria que vedes aquí na imaxe, non, que vos leo, está a descripción no expediente, di, comparece vestida de hombre con verdadera apariencia de tal, camisa caqui y cazadora color castaño, sueltos, sin duda para disimular los senos, pantalón agrisado con listas y zuecos, lleva boina y se presenta fumando. Ben, entendía que a masculinidade era unha serie de prácticas que podía habitar. E a masculinidade, neste caso concreto, vese moi ben que non era unha tapadeira para conseguir acceso a espazos vetados para as mulleres, non, sino un xeito de expresión. Por que digo isto? Porque chegaba a esa masculinidade dende a honestidade sobre cal era o seu sexo registral. Non como un escondite, non? O trans, como dixen, non era unha posibilidade, non era unha condición de posibilidade. Para Manolo, a vestimenta era un discurso, era un xeito de falar, un discurso non verbal. E isto é unha idea da miña compañeira Uxía Otero que quero citar aquí de novo. A roupa falaba por Manolo e Manolo falaba coa roupa aos demais. Transformaba a roupa para expresar ese discurso sobre o eu que quería proxectar nas outras. Di o expediente, cuanta roupa de mujer se le confeccionaba, o bien la convierte en prendas de hombre, ou vende de aquellas para comprar estas. Transforma o soporte do seu discurso para dicir, esta persoa son eu, non? A súa expresión, ademais, non só repousa nas prendas, repousa tamén en como as colle, como as combina, non? Como acabo de ler agora nesta declaración que nos fala, é que di que transforma a súa roupa, mas tamén como a leva para evitar os senos de xeito solto. Segundo as súas irmás, levaba toda a vida facendo este tipo de transgresións, dende pequena, non? E o desexo de Manolo aparece no expediente constantemente. Aparece constantemente. Cando a primeira pregunta que lle fai o xuíz de instrucción de Carral, por que fas isto, non? Por que te vistes de home? Por que asistes así ás tabernas? Por que asistes así aos bailes públicos? A súa resposta pode parecer moi sinxela, pero, dende o meu punto de vista, ten un valor a hora de investigar enorme, unha riqueza moi grande. A súa resposta é moi sinxela, porque me gusta. Simplemente. Non desenvolve, non? Logo, ao longo do expediente, sí que vai desenvolvendo máis e van aparecendo outros restos deste desexo, deste prazer, non? Dice, sinto desexo polas mulleres, as que me gusta manosear, con iso gozo, non? O taberneiro no que é detido Manolo tamén declarará ante o xulgado e tamén deixará patente esta expresión do desexo. O taberneiro dirá, eu quero engadir, a miña declaración, fai primeiro unha declaración que agora vos ponei, eu quero engadir que é su deseo el que se le llame por el nombre de Manolo, llegando al extremo de incomodarse si se hace por su nombre de Carmen. Por isto lle chamo Manolo eu, basicamente, porque como dixo o taberneiro, non? No expediente. A elección do nome, ademais, non é casual. Temos que entender onde se está desenvolvendo. Temos que entender cales son as normas de xénero neste espazo. O pai chamábase Manolo Santiso, non tiña ningún fillo, non? No caso de ser un home, Manolo sería o primogénito, e era moi común neste esquema patrilineal que o primogénito varón levara o nome do pai. A miña teoría é que a elección de Manolo ten a ver con ese nome do pai. Dentro de todas estas declaracións obsérvase un malestar tamén en Manolo, constante, non? Un malestar por non conseguir os seus desexos, expresados a través dunha incomodidade incapacitante. É dicir, por máis que he tratado, e mis familiares me han aconsejado, non puedo volver a vestir de mujer. O seu malestar incapacitante non proviña de ninguna patoloxía, nin de ninguna disforia, ninguna teoría médico-patolóxica destas que se crean a partir dos 50, non? Simplemente a imposibilidade de obter ese benestar, non? De satisfacer ese desexo, de obter o recoñecemento que, como vemos na declaración do taberneiro, estaba solicitando os demais. Manolo, basicamente, non estaba chegando e dicindo, non, mira, eu sou un home que me chamo Manolo, non, sabían que era Carme, pero dicía, eu vou a estar mellor se me chamades como Manolo. E na declaración do taberneiro vese claramente que a resposta da comunidade, das veciñas, vale, pois non imos buscar conflitos contigo, é o seu desexo que se chame como Manolo, pois xa está. É interesante este punto, como vos digo, para comprender como o desexo está presente neste caso constantemente. Hai unha cousa interesante neste caso que tamén nos fala dunha cuestión interesante sobre o trans, é a visión moral sobre o trans. Isto é algo que vai estar moi presente no resto da conferencia, no resto da ponencia. Analizando o expediente de Manolo, observamos como hai unha diferenza moi grande entre a declaración do taberneiro, por exemplo, esta que acabo de ler un extracto, ou a declaración que fai deste caso
o comandante do posto da Garda Civil. Vou vos ler, o taberneiro di ante o xulgado, neste caso de Coruña. Hace 2 años se instaló en Carral y ya desde entonces conoció a la joven Carmen Santiso, vestida de hombre, y dio en concurrir a su taberna, alternando con los demás clientes, aunque dentro de la mayor formalidad. Es decir, tomando un vaso de vino, jugando alguna partida a la brisca. Por lo demás, guardando siempre las buenas formas en sus relaciones con los hombres. Sin embargo, le tiene notado tendencia al manoseo de las mujeres. Aquí está cortado, pero sigue, cual si se tratase de un hombre. Non? Parece ser aquí que o taberneiro, ademais, concede a posibilidade de habitar a masculinidade grazas ás súas prácticas. Pero, como podedes ver, o tono desta declaración é moi diferente aos informes que facía a Garda Civil nese mesmo ano, 1939, sobre este mesmo caso. É así o comandante do posto da Garda Civil de Carral o que die: dicha individua viene observando desde el día 30 del mes anterior muy mala conducta pública y moral. Concurre a las tabernas de mala fama, se dedica a juegos, se embriaga y se entretiene en diversiones impropias con gente de mal vivir y sigue vistiendo de hombre diariamente. Ben, aquí vemos ese choque moral que hai nese ano, que non é un ano casual, que é o ano de 1939, no que hai un backlash, no que hai un choque entre dous xeitos de concebir o mundo, unha reacción ao que estaba pasando nos anos anteriores. Claro, tedes que entender que para unha parte da sociedade era realmente pecaminoso o que facía Manolo. O travestismo estaba condeado na Biblia. Non nas leis do Estado español, pero sí nas leis de outros lugares como a de Portugal, que no ano 1850 meteu no Código Penal o delito de travestirse, ou Estados Unidos tamén o fixo en diferentes ocasións. Sin embargo, creo que moitas veces, cando falamos do pasado e cando falamos destas historias, temos unha interpretación un tanto teleolóxica a hora de ver estas cuestións por como terminaron e non por como puideron ser nese momento, nesa altura. E moitas veces esquecemos que se callar esa Galiza rural que moitas veces interpretamos como pechada, como que seguía a rastaula as normas morais do réxime, non? Que o franquismo puso como exemplo épico do que debía ser a futura España, pois non sempre era así. Entón, é moi difícil a nivel histórico achegarse como era a realidade de Cañás, concretamente, pero sí me gustaría facer aquí un exercizo un pouco de medio imaginación para que entendamos que durante os anos 20 e 30 este tipo de cuestións relacionadas coa disidencia sexual non eran tan extrañas na Galiza desa altura. Non eran tan raras como podemos pensar dende prismas actuais. Os anos 20 e 30 foron uns anos de apertura, foron, en certos sentidos, non? Sobre todo no ámbito no eido cultural, foron uns momentos de visibilidade da disidencia sexual a través dos espectáculos, non son nas cidades, non? Sabemos este relato, sabemos que iso aconteceu, pero casi sempre dicimos, non, pasou en París, pasou en Berlín, pasou en Barcelona, pasou en Madrid, pero tamén na Galiza e tamén noutros lugares que non eran cidades da Galiza. Por exemplo, o campo do transformismo escénico, que era directamente un cuestionamento e unha crítica aos ideais normativos de xénero, tiña moito éxito no país, e, por exemplo, en lugares como Vila García existía un teatro propio para ese tipo de espectáculos, non? Como era o Salón Varietés de Vila García. Aquí traemos un exemplo para amosarvos que a sociedade galega dos anos 20 e 30 non tiña por que ter esta visión moral que está impoñendo o réxime. Moitas grazas. Este é un cartel do filme El misterio de los sexos, é un filme que se fai en Austria no ano 34, que é prohibido, xusto despois de facerse, se sabedes por qué, se sabedes o que pasa nesa zona de Europa, nos anos 30, e que aínda así é traducido ao español e, bueno, circula por todo o Estado e que en Galiza pois, ten un forte impacto, non? O filme trataba, bueno, presentábase coa pregunta de pode o home e a muller cambiar de sexo? Non? Era esta a pregunta que se facía. E facíasa en base a beber das investigacións dun instituto que había en Alemania durante os anos 20, chamado Instituto para a Ciencia Sexual, que foi un lugar pioneiro en todo o mundo a hora de tratar ou ver ou facer incluso propostas legislativas que entenderan a disidencia sexual non dende un prisma criminalizador, non como dicían os discursos morais, sino dun prisma máis integrador en ocasións incluso de dereitos. No Instituto para a Ciencia Sexual de Berlín fixéronse as primeiras cirurxías de reasignación sexual, como se chama agora. E este filme estaba composto de imaxes de esas cirurxías de reasignación sexual, non? Este filme que o guión publicouse, pero que ademais
proxectouse en moitísimos lugares do país na Galiza. Aquí traíovos un exemplo do cartaz que se utilizou para proxectar aquí nesta cidade. Quería aproveitar que vinha a Pontevedra, en Pontevedra, no ano, como digo, 34, no Coliseum, que xa non existe, non? E no que se facían as preguntas: pode o hombre e a mujer cambiar de sexo? Ben, como vos digo, isto é simplemente un exemplo de que a Galiza dos anos 20 e 30 non ten por que ser ese lugar pechado ou ese lugar que non coñecía estas cousas que moitas veces imaginamos. Elisa e Marcela tiveron un amplísimo recorrido en prensa, puderon chegar a moita xente. Hubo moitos casos máis como o de Elisa e Marcela que tamén tiveron un amplísimo recorrido en prensa. Non sabemos ata que punto a xente de Cañás era consciente ou non destas cousas, pero é importante dicir que é posible que coñeceran estas cousas para alén do seu contacto co caso de Manolo, non? Claro, o caso de Manolo ten lugar no ano 39, como dixen antes, non é un ano casual, é un ano no que finaliza a Guerra Civil, no que o franquismo estáse construindo. Moitas veces pensamos no franquismo como un sistema totalmente homoxéneo que dende o primeiro momento ata o último tivo un proxecto político clarísimo e tivo uns aparatos definidos e tivo unha unidade ideolóxica e de acción. Pero o franquismo foi un proxecto moi heteroxéneo, con moitos grupos, que mudou ao longo de 40 anos, como veremos despois, e que se inspirou en máis dun sistema ideolóxico, se queremos dicilo así. Ben, sin embargo, había algo transversal a casi todos os actores que estaban dándolle forza ou dándolle forma ao réxime nesa altura, e era a idea de xénero. Se tedes interese nisto, na idea de xénero do franquismo, ou como o franquismo se explica cara a fora en base a esa idea de xénero, recomendo vos o libro de Cira Vox, La nación viril, que acaba de ser publicado hai moi pouco e que explica moi ben como entendían que España tiña xénero. España era un home para eles, non? Tiña que ser un home concreto. As mulleres, para o franquismo, como xa sabedes, tiñan un papel que tiña moito a ver co dictaminado pola Igrexa. Claro, pensade que durante os anos 30 esta onda de apertura que me acabo de referir quitou moito poder á Igrexa, co matrimonio civil, cos divorcios, coa secularización dos cementerios. Estaban reaccionando contra todo iso, estaban devolvendo á Igrexa o papel que tiña antes, non? E estaban devolvendo ao xénero a visión que eles tiñan e que tiña moito que ver co anterior. Que non cumplice os patróns de xénero establecidos polo franquismo, no que o home tiña que ter un papel público moi claro, no que a muller tiña que ter un papel privado ao servizo do home. Era un perigo de degeneración, era un cancro para a sociedade e había que actuar contra esa persoa. Polo tanto, isto tennos que servir para entender ese choque que hai nesa altura, no caso de Manolo, entre a Garda Civil e a sociedade. É moi interesante ese choque tamén, porque cando a Manolo o deteñen, o procésano acaba primeiro facéndose un proceso pola xustiza ordinaria, por escándalo público, despois acaba internado no convento das Irmás Oblatas de Ferrol. Despois de que todo isto aconteza, volve a declarar o taberneiro, este que dicía que non causaba escándalo Manolo, ou que dicía que sempre se expresaba dentro da maior formalidade, ou que guardaba as boas formas na súa relación cos homes. Volve a declarar e di: quero que sepades que dende agora non lle vou deixar entrar á taberna. Entón, o que pensa a sociedade é unha cousa, o que pensan as autoridades son outras, pero teñen a capacidade de mudar como actuamos cos demais, ou polo menos no pasado. Teñen a capacidade de interpelar as comunidades, de mudar o que estaba sendo, unha relación máis ou menos armoniosa nesa comunidade. Manolo tiña unha casa, tiña un teito, tiña comida, tiña posibilidade de desenvolverse materialmente. Dende este momento só terá o seu internamento forzoso e obrigatorio nun reformatorio de mulleres, porque claro, o discurso do réxime nesta altura pensaba que o que había que facer era reeducarlle na feminidade para convertilo nun modelo de nai, como quería facer con todas as mulleres. Rapidamente vou explicar isto, non me vou deter moito aquí, pero o franquismo, como xa sabedes, é un período de control moral da vida privada. É un período no que se desenvolven diferentes mecanismos e aparatos orientados a poder interceder nos que as persoas fan nas súas intimidades, Temos o goberno civil, que é a administración, que tiña capacidade de desenvolver circulares, impoñer multas, arrestos, malleiras, por non seguir o que o goberno civil, neste caso o Estado tamén, entendía que era moral. Temos a xustiza militar, cos delitos contra a honra militar, que entre o 45 e o 86 procesou a moitos militares acusados de homosexualidade.
Temos o Padroado de Protección da Muller, recentemente investigado por Montse Fajardo, que entre o 41 e o 85 incluiu a moitas lesbianas nos seus conventos. O Padroado era unha rede de conventos formada por autoridades religiosas e civís. Temos a xustiza preventiva cos xulgados de vagos e maleantes, que inclúen a homosexualidade e a disidencia de sexo dende o ano 1954 ata o 70, na que crean a Lei de Perigosidade e Rehabilitación Social. Unha xustiza preventiva que, ademais, non se baseaba nun delito concreto, sino que se baseaba no que a persoa era, e que dicía que ser homosexual é un perigo para a sociedade. Se alguén é homosexual, temos que extraelo do espazo público independentemente do que fixera, aínda que logo na práctica estas cousas teñen outro tipo de lecturas nas que non vou entrar aquí hoxe, xa vos digo, se tedes interese sobre isto, hai moito publicado por outras colegas. E logo tamén temos a xustiza ordinaria, os xulgados de instrucción de cada concello, partido judicial, que tamén, a través do delito de escándalo público, o delito de escándalo público basicamente dicía as inmoralidades que se xan públicas entran dentro do Código Penal e que reprimía ou que impuña condenas ás persoas disidentes sexuais. Entón, como vedes, o franquismo acabou desenvolvendo toda esta maraña de aparatos punitivos que dialogaban entre sí. Por exemplo, un home que fose detido por manter relacións con outro home podía ser multado polo gobernador, xulgado pola xustiza ordinaria, internado pola xustiza preventiva, e non, neste caso, non metido no Padroado porque era un home, non? Pero, como vedes, había dobre e triples penalidades en moitas ocasións. Por que vos traio esta táboa? Para mí esta táboa o que nos di son dúas cousas claras. A primeira é que estes mecanismos non foron propios únicamente da dictadura, trascenderon á dictadura. O delito de escándalo público estivo entre o ano 1870 e 1988. A xustiza preventiva, vagos e maleantes, dende que tipificou a homosexualidade como tal, estivo do 54 ata o 70, e logo a LPRS ata o 78. O Padroado de Protección da Muller ata o 85. A xustiza militar seguiu detendo militares homosexuais ata o 86. E os gobernos civís, aquí é máis difícil dar datos porque hai moita información sobre isto, pero, basicamente, a idea que nos dá esta táboa é que a represión contra as disidentes sexuais foi tanto anterior como posterior ao franquismo e meteuse bastante na democracia, ou no que consideramos democracia. A democracia non chegou para a disidencia sexual coa caída do dictador. As persoas detidas por delitos de perigosidade social non foron incluídas na lei de amnistía. Así podería seguir. Como digo, tampouco é o obxecto da palestra de hoxe, pero, é interesante ter en conta isto, e é interesante ter en conta cal era o paso das persoas disidentes de xénero por todos estes aparatos e mecanismos. A disidencia de xénero, en moitas ocasións, era un agravante, a calquera caso de disidencia sexual. E, ademais, cara a finais do réxime, comezouse a implementar un modelo de reeducación baseado en técnicas médicas aversivas. Aquí no Estado español non están identificadas lobotomías, en Portugal sí que hai algunha identificada, sí que están identificados electroshocks e outro tipo de torturas que se facía para curar a estas persoas. Ben, vou facer un salto, entón, estou indo rapidísimo, estou pasando así, décadas e décadas, xa vos digo, moi por enriba, temos debate logo para falarlo se queredes, e chego aos 70, chego aos 70, cando aparece outro rastro do trans no país, en Galiza, pero xa dun xeito diferente ao que é o caso de Manolo. Nesta altura, nos 70, o trans aparece, como veremos agora, xa como unha identidade colectiva, algo que non era no caso de Manolo. Xa como unha condición de posibilidade que, aínda que perseguida, existía, non? Coa posibilidade tamén de transformar o corpo e pouco despois coa posibilidade tamén de facer mudanzas registrais. A finais dos anos 70, como sabedes, a onda do destape, a onda do morboso e o prohibido como elementos de consumo capitalista puxeron todo isto en primeira páxina de moitos xornais e de moitas actividades culturais. En Vigo, en Samil, supoño que moita xente coñece Samil, a 6 km do centro, había varios destes cabarets no que xa vos digo, durante as décadas dos 60, pero sobre todo nos 70, había unha serie de persoas que hoxe podemos entender como trans agrupadas e intentando sobrevivir neles. Hai un grupo destas persoas, as
que eu xa vou utilizar a categoría de mulleres trans, porque xa as vou chamar así, non? Que ofreceu varias entrevistas á prensa galega do momento, aproveitando este interese que había nelas, non? Comezaron a falar, comezaron a dar entrevistas, e comezaron a aproveitar esas entrevistas para falar non só destas cuestións morbosas que les preguntaban, se callar, os xornalistas sobre as cirurxías, sobre este tipo de cousas, senón que comezaron a falar un pouco sobre a súa vida e, incluso, ainda por riba, comezaron a poñer reivindicacións políticas en riba da mesa. O seu retrato era un retrato de vidas nómadas, desexiliadas, que xiraban de país en país, dando voltas. Decían, nos viñemos o Estado español a España hai un ano porque antes non podíamos. Estaban en constante movimento, non? Era unha cuestión propia do colectivo nestes momentos, o que moitas investigadoras nomearon como sexilio. Recoñecíanse como diferentes os homes gays, e aquí o que vou con que xa tiñan unha identidade colectiva, non? Como un grupo propio, con necesidades específicas, aínda que para isto utilizaban un discurso totalmente esencialista. Decía, por exemplo, esta que vedes aquí, que é Dalia Flores, nunha das entrevistas, cando lle preguntaban, ti es o mesmo que un home homosexual? Dicía, son conceptos distintos. Primero, un homosexual es un chico que se viste de hombre y sale a la calle como tal, pero le gustan los hombres. Un gay es aquel que se viste de mujer por la noche y por el día de hombre y es homosexual. El travesti viene a ser algo parecido al gay, pero no siempre es homosexual. Y nosotras somos transexuales. Vamos al cambio de sexo. Nos consideramos mujeres, con diferencia de que tenemos órganos masculinos que bien pueden operarse el día de mañana. Ben, o interesante non é este xiro, esta escolla de definicións que fai, non? O interesante é a procura dunha distinción ontolóxica co gay, porque o franquismo non fixo esa distinción ontolóxica, e anteriormente tampouco se fixo esa distinción ontolóxica, e tampouco se entendía que o trans podía ser algo diferente, pero elas xa están reivindicando que son algo diferente, que son unha categoría diferente e que teñen outra serie de necesidades. Claro, explícanse en base a unha condición de nacemento, en base ao esencialismo, non? Que as leva a vivir a tempo completo, como mulleres, para o cal precisan un proceso médico. E din, somos transexuales, non salimos de hombres a la calle al terminar la actuación. Eso sería como si Antonio el bailarín saliera al escenario en bata de cola. Sería un buen travestí, pero disfrazado. Nosotras hemos nacido así y nuestro cuerpo ha ido adquiriendo la forma que deseábamos en base a un tratamiento médico. Ben, unha das hipóteses que eu quero traer aquí hoxe é que este discurso esencialista estaba totalmente propiciado polo sistema, non? Casi que lles deixaba poucas opcións para explicarse e para reivindicar dereitos. E era, sen dúbida, unha ferramenta para facelo. Foi no durante o franquismo no que en moitos tribunais se entendeu que os homosexuais que eran conxénitos tiñan un atenuante con respecto aos homosexuais que eran de hábito. Xa tiñan esa idea, non? E o esencialismo, ademais, foi unha ferramenta moral, foi unha ferramenta para explicarse, como afirman Francisco Vázquez e Richard Clemison, dúas eminencias na materia, non? Que para certas comunidades actuou como un elemento legitimador dunha identidade colectiva en plena construción. A través do esencialismo construen o trans dentro dunha identidade estable, homoxénea, desde que reivindicar inclusión social, desde que reivindicar dereitos políticos é perfectamente identificable. Desde o meu punto de vista, o esencialismo tamén é un mecanismo expiatorio, é un mecanismo para evadir a culpa. A culpa de ser como son non é miña, é de nacemento. Entón eu son así porque non o podo decidir porque nacín así. E, polo tanto, evade esa responsabilidade e esa culpa. Tiñan claro, xa dende esta altura, hai 48 anos, non onte, tiñan claro que o marco para a súa asimilación completa era o recoñecemento legal. Non había outro camiño para elas. Declaraban que non ter un documento de identidade acorde coa imaxe que proxectaban era un problema que destapaba o seu enmascaramento en múltiples situacións da vida cotiá. Aquí entrevistei a unha muller trans que tamén viviu nesta esfera, Nacha María Sánchez, que me dicía hai pouco: yo me iba a trabajar a cualquier sitio del mundo y me daba igual. Donde hubiese dinero iba. Y cuando llegaba a los aeropuertos, aquella mujer con su abrigo de piel, con su moño rubio, se llamaba José Antonio. Tenía que esperar al final de las colas y de las filas. Y había muchas veces que no me dejaban entrar en algunos países. Ben, este testemunho quería traerlo hoxe porque está de raivosa actualidade agora mesmo, como xa sabedes. Non? Estamos volvendo a iso, non é que estemos volvendo, que volvimos xa.
Dicían tamén que esta falla de recoñecemento legal, de non ter un DNI, impedía o acceso ao mercado laboral, para alén do traballo sexual e do mundo do espectáculo, que eran os únicos lugares nos que podían obter xeitos de subsistir. Entón dicían, decidme a mí, isto dicía Odalia Flores, non Nacha, decidme a mí en que trabajo admiten a un travestí, en ninguno. Esta es otra cosa que no está bien hecha tampoco, porque yo tengo un oficio de modista desde pequeña. Lo mismo puedo desempeñar el trabajo de una oficinista que el de una chica de boutique. Y yo podría estar en cualquier sitio. ¿Por qué precisamente tengo que ser artista? A reivindicación de inclusión laboral do colectivo trans, de novo, vémola a día de hoxe. O seu objetivo era conseguir passing, o que chamamos passing. Isto é, que non se lles notara que eran trans, conseguir mitigar a súa disidencia procurando unha invisibilidade que lles fixera verse como adecuadas coa norma e que lles dera certa tranquilidade. E dentro desta idea de buscar a invisibilidade, que é algo que moita xente hoxe tamén está buscando despois do que estamos a viver, o corpo convertíase no campo de batalla, algo que non había no caso de Manolo. O corpo é o campo de batalla no que teñen lugar as cirurxías, no que teñen lugar as hormonas, no que se transforma, non cara a outra cousa. Se vos fixades, unha grande diferencia cos discursos do colectivo na actualidade é o que elas falaban. Elas tiñan as cirurxías na boca e falaban constantemente disto, non? De operarse, de onde se ian operar, era ilegal no Estado español, tiñan que ir a Casablanca, tiñan que ir a Dinamarca, a outros países, non? A día de hoxe, sí, fálase moito de cirurxía sobre os discursos trans, pero non son exactamente as persoas trans que máis falan das cirurxías trans. Se escutades un discurso dunha persoa trans, é raro que haxa unha presenza da cuestión do corpo como había nestas mulleres deste momento. É interesante esa diferencia tamén. Unha das cousas máis interesantes que din en prensa, por certo, non vou entrar aquí, pero o xornalista foi procesado por escándalo público por darlles voz, Federico Puigdeval, procesado pola Audiencia Provincial de Pontevedra, no ano 80, en plena democracia. E unha das cousas que dicían era que pensaban que a cousa mudaría coa fin da dictadura. E dicían así, textualmente: después de las elecciones será verdad eso de respetar totalmente, eso de los derechos humanos de los que tanto se habla. Que una persona sea libre en todos sus momentos. Todo el mundo tiene que tener su libertad y sus derechos. E dicían, en 5 ou 6 años la cosa cambiará. En 5 ou 6 anos a cousa non mudou para elas. Non mudou abondo, polo menos. Os dereitos que hoxe entendemos como LGBT foron a dobre velocidade. Por un lado, as persoas gays, lésbicas, conseguiron unha, aínda que con moita loita, e non estou dicindo que non, aquí, con moita loita e con moita presión, con moitas dificultades, conseguiron acadarse antes que os dereitos trans, non? As mulleres trans eran botadas das cabeceiras das manifestacións porque daban mala imaxe por parte destes mesmos colectivos gays nesa altura, non? Houve unha dobre velocidade no que o trans sempre estivo por trás. O cine e a televisión dos 70 e 90 é un bo exemplo disto. Dubido que se vedes unha película deses anos na que apareza o trans non sexa ou para dar risa ou para dar medo, ou non estea vencellada co criminal, non? Psicosis, Vestida para matar, Silencio dos cordeiros. O libro de J.K. Rowling, o último, creo que vai diso, que é unha asesina trans que vai asesinando mulleres. O sea que seguimos aí en certo aspecto tamén. Había persecución policial, xa o vimos nas leis, que trascenderon, sen dúbida, a caída do dictador. O delito de escándalo público usouse, sobre todo, para perseguir a mulleres trans, para facer redadas, para encadealas. Estivo ata o 88, ano no que eu nacín. Hasta 1985, unha cousa interesante e curiosa tamén, que eu aprendín preparando esta palestra, é que as operacións de mudanza de sexo estaban prohibidas, como xa sabíamos, estaban prohibidas, e tiñan que irse a Casablanca ou a Suecia, baixo o delito de lesións. E este delito de lesións implicaba tanto os ciruxáns como as mulleres que se sometían a esta operación. Quero dicir, que ti te fixeras unha desta operación, ainda que fora en Casablanca, era un delito no Estado español ata o ano 85. Agora ben, xa o Tribunal Supremo, porque había que chegar ata o Tribunal Supremo con litixios para conseguir mudanzas registrais, estaba concedendo algunhas mudanzas registrais durante os 80, baixo a premisa de
que as persoas as que se lles concedían fixeran un tránsito físico irrevocable. Non eran estas palabras, non? Pero para que vexades tamén o retorcida que era a situación. Facer esta cirurxía está prohibido, podes acabar na cadea por facela, pero se non a faz, non vas ter un DNI, non? Isto foi así ata o 85. Estes xulgados empezaron a mudar este parámetro xa a comezos dos 90, baseándose xa non tanto na irreversibilidade das operacións, sino baseándose máis no que denominaron o sexo psicosocial das persoas. Pero, sí, estamos falando agora moito do que sería, non? Ou de como podería ser, ou de como foron, se callar, décadas nas que non existía un recoñecemento do trans como tal, no que non existía a posibilidade, ou non era doado, de mudar a documentación. Xa sabemos, cadeas de homes é unha das primeiras cousas que nos ven á cabeza. Se o sistema te detén e te meten nunha cadea de homes, pois esa vai ser a túa realidade, non? E durante todos os 80 e os 90, esta foi unha das reivindicacións primarias do colectivo. Ás veces, sen posibilidade de que os seus discursos saíran das barreiras das prisións, non? Noutras veces conseguiron. Foi o caso de 3 persoas trans, mulleres trans, recluídas na cadea de Carabanchel, agora derruída, non? Que protestaban porque as funcionarias de prisión non as deixaban sair da cadea, da súa cela, porque os outros presos violábanas constantemente. Elas protestaban por esas violacións e a resposta foi pechalas, non? Na súa propia celda. Para protestar queimaron un colchón, isto foi no ano 84, queimaron un colchón, as funcionarias decidiron non abrir a porta, non? Aínda que estivera ardendo ese colchón, e morreron, non sei se morreron as 3 ou morreron 2. Sei que 2 eran portuguesas, e isto é superinteresante porque en Portugal, que estamos a celebralo, non coñece esta historia, non? É sen dúbida interesante, morreron. Houve outros casos, non? Ben, a finais dos 90 xa existían colectivos trans como tal e xa comezaban a denunciar este tipo de cuestións para alén de, simples motíns en cadeas ou a sorte de que chegaran á prensa. Aquí temos casi 20 anos de diferencia entre unha nova e ese comunicado, no que a Asociación de Transexuales, se chamaba así, que organizaba as xornadas de transexualidade da Escola de Outono, de non sei que, se queixaban do tratamento que recibían nas cadeas, das violacións e do facto de que unha das súas asociadas intentara suicidarse uns días antes. O sea, a situación mantivose así durante os 80 e os 90 e non foron décadas moi productivas para o colectivo. Sen embargo, entre finais dos 90 e casi até hai nada, pois chegamos a unha altura, a unhas épocas de recoñecemento de dereitos. Non se loita, non se loita. O Parlamento Galego no ano 99, por exemplo, foi dos primeiros do Estado español que falou ou votou sobre os dereitos trans, votou en contra o Partido Popular, pero foi unha moción levada polo BNG e desenvolta por Laura Bugallo para conseguir acadar acceso sanitario ás cirurxías. No ano 3 de 2007 xa hai unha lei que permite a modificación registral. Antes, como vos dixen, para conseguir esta modificación era preciso pasar por un tribunal, como foi o caso de Laura Bugallo, que pasou por un tribunal para conseguir o seu DI. A partir de 2007 non, xa era posible solicitarlo nos registros civís. Agora sí, baixo o requisito de demostrar de xeito médico unha enfermidade mental, que lle chamaban, ata aí ben pouco. Que pasou? Este sistema puido funcionar ata que a comezos dos anos 10 o colectivo, cada vez con máis voz, comezou a dicir mira, que non somos enfermas, non pode ser que este sexa o requisito para ser nós, non? Xa o dixeron tratados como o de Yogyakarta, que incluíron o trans dentro dos dereitos humanos, Comisión Europea, organismos internacionais e a propia OMS despatologizou o trans, non hai moito, no ano 18. Pero en base a isto, en base a esta cuestión tan evidente, comezaron a facerse leis en diferentes autonomías do Estado, Valencia, Madrid, Canarias, Euskadi, Extremadura, Andalucía, moitísimas, Galiza non, dende 2015 que comezaban a recoñecer o trans non como unha patoloxía, senón simplemente como unha expresión da diversidade humana e a dar facilidades para isto. Ata que chegamos aquí a Lei LGBT 4/2023, que, como xa sabedes, elimina o requisito de diagnóstico mental para poder acceder a ese cambio. As movilizacións para loitar contra isto, porque isto foi produto unha loita, foron grandes en todo o mundo e tamén no país, onde colectivos como Maribollas Precarias ou Laura Bugallo desenvolveron diferentes actividades sobre isto. Cando me quedas?
10 minutinhos. Ben, xa estou rematando, xa vou chegar ao presente en breve. O primeiro que vou dicir do presente é a situación, que xa coñecedes. Os asesinatos de persoas trans no mundo están á orde do día, non? Cada ano son diferentes, os datos son moi difíciles de acadar, pero sí que é verdade que o que nos din é que o 94% son contra mulleres trans, non? 48% contra traballadoras sexuais e 80% contra persoas racializadas. Os niveis de desemprego, de discriminación, siguen altísimos, e aquí só tedes que botar unha ollada aos estudos que fan os sindicatos que nos falan disto. Non, a situación mellorou, e hai que dicilo, na última década mellorou moito a situación. Hai unha enquisa feita por un organismo europeo, que agora non me lembro ben, a Fundamental Rights Agency, que era unha enquisa con intención de chegar á meirande parte de xente posible do colectivo, que se leva facendo cada 3 anos, creo. Na primeira enquisa, a situación que falaban as mulleres trans do Estado español ou que respondían nas preguntas era bastante peor que temos hoxe. Entón tamén hai que recoñecer isto, non? Todas esas leis, todo ese avanzo legislativo impactou tamén para ben no colectivo, e iso hai que dicilo. Ainda así chegamos a onde estamos hoxe, non? Que é un obxecto de debate social, como xa sabedes, de primeira orde, que supera os marcos do que é o trans para chegar a falarmos, se queredes, do que é o xénero, que implica retrocesos moi grandes en moitos países, non? Sabedes, Estados Unidos, Reino Unido, supoño que no debate, se queredes, podemos falar un pouco máis disto. Entón, con todo isto, con todo este repaso cronolóxico, se callar feito aquí as presas, pero ben interesante para entender o trans hoxe, eu quería facervos unha proposta teórica de como comprendelo, non? Sí, de como comprendelo. O primeiro que vou dicir é que o trans non fai parte de ningunha esencia, non? O trans non se explica, non é unha condición de nacemento, non é unha condición transhistórica. Se o fose non o podíamos investigar dende a historia, non? É unha fenda no binarismo de xénero que demostra a súa artificialidade e que o desnaturiza. O trans existe dende que existe binarismo, ou existe nos termos nos que existe ese binarismo, nos lugares nos que existe, nos contextos nos que existe. Vale. O único... Sí. Eu reivindico, polo tanto, quero reivindicalos aquí, o trans como construído, como un produto do xénero, como unha rémora que acompaña ese xénero, que se alimenta dese xénero, mentras o destrúe porque o desnaturaliza. Aquí podemos ir ás autoras feministas e a ver como o patriarcado construíu ese discurso de xénero en base á naturalización, o determinismo biolóxico, o esencialismo, o trans atenta contra todo iso. Para min, o pasado non legitima as proclamas actuais dos dereitos que ten o trans. Isto igual sorprende que o diga, pero sí. Creo que o pasado non debe ser legitimante neste caso. Non só temos que dar permiso para existir as cousas que teñen un pasado. Creo que iso é outro debate diferente. O pasado que sí que nos amosa é que sempre que exista unha norma de xénero binaria vai existir xente que a cuestione. E iso, eu creo que a historia é irremediable o que nos di. Non? Sempre vai existir algo que a transforme, sempre vai existir algo que invirta por rebeldía, por sobrevivencia, ou simplemente por benestar e por placer e porque é o xeito no que tes que desenvolver unha vida vivible, porque non hai outros posibles para ti. Agora ben, que o pasado non legitime o presente non quere dicir que non nos dé as genealoxías. Houve xente no pasado que viviu fora da norma de xénero, que habitou o trans, como concepto, como categoría, e non tanto como unha identidade inmutable. Entender as súas vidas axúdanos a entender o trans hoxe, sen dúbida, como estou facendo aquí hoxe, mas tamén nos axuda a identificar os discursos morais que viñen de lonxe, non? Como o contagio social, que dende os anos 20 e 10 podemos verlas nas proclamas de científicos ou de criminólogos, e que a día de hoxe podemos volver a ler en certos xornais. Ou a idea do escándalo público, a idea de que as cuestións inmorais están ben sempre que non se expresen en público. Do meu punto de vista é unha idea que tamén chega cara a hoxe. Pero con isto, o que quero facer dentro da miña proposta teórica é dicir tamén que o trans só ten un problema. É o problema que hai sobre o trans, non? É o problema que vemos nos xornais, é o problema que vemos nos debates. É un problema única e exclusivamente moral. O problema co trans é un problema moral, é un problema de que nos parece mal, non? É un problema no que... Sí, vou poñer un exemplo para explicarvos isto que vos traio aquí na diapositiva. No que se usa unha dobre moral. Non, utilízase unha dobre moral
na que o trans sempre é o elemento pecaminoso que fai que as cousas estean mal. Hai unha dobre moral en todos estes discursos de hoxe en día que falan sobre o trans. Por exemplo, cando acusan as persoas trans de ser un instrumento financiado pola industria farmacéutica, porque os mecanismos de transformación do corpo realmente o que son é o interese dunha serie de oligarquía financiera farmacéutica que o que queren é que estas persoas nos transformemos o corpo, non? E lles demos cartos. Ben, pode ser que a industria farmacéutica teña certo interese nisto. Non vou eu a poñer aquí de boa a industria farmacéutica, sen dúbida. Agora ben, gustaríame dicir que nos medicamentos e todas estas cousas que están feitas para as persoas trans supostamente non aparecen, ni siquiera no prospecto, as persoas trans. Entón, cóstame pensar que estén feitas para ser vendidas para este colectivo. Pero para alén diso, por acaso a industria farmacéutica non é todo eso con todo o mundo? Non? Por acaso a industria farmacéutica non xoga coa saúde da xente para enriquecerse? Iso é algo novo? Non é nada novo, non? Sin embargo, poñemos o foco aí cando falamos de ser trans. Por qué? Por esta cuestión moral. Por esta dobre moral que cando unha cuestión a fai a sociedade, se callar importa nos menos cando fai este colectivo concreto. Porque o que está mal aí, realmente, é ser trans. Non? Podemos falar tamén das intervencións para a modificación corporal. Eu son proclive a abrir o debate sobre a xente adolescente. Eu sí, porque non temos que falar de todo neste mundo. Non podemos vetar debates de ningún tipo. Podemos falar de por que a xente adolescente accede a este tipo, ou non, a este tipo de modificacións corporais. Pero, olla, canta xente adolescente que non é trans está accedendo a este tipo de modificacións corporais e ninguén está falando delas. Non, canta adolescente, operándose o peito, o nariz, ou cantísimas cousas. O debate aquí non é un debate sobre o trans, é un debate sobre a axencia das persoas adolescentes para facer certas intervencións sobre o seu corpo. De novo, hai unha dobre moral cando se centra no trans. Non? De novo, se está entendendo que hai un pecado base de partida que fai que esas actitudes sexan máis punibles no caso das persoas trans. Podemos falar tamén dos estereotipos de xénero. Moitas veces se acusa as mulleres trans de seguir estereotipos de xénero. É verdade. Isto tamén é unha lección da historia. Moitas destas persoas, e Manolo é un caso moi interesante, conseguiron vivir máis ou menos sendo quen eran agarrándose á norma de xénero, intentando transitar por ela, intentando conseguir acadar ese passing que ninguén se preguntara sobre elas. É certo que as persoas trans seguimos estereotipos de xénero, claro que sí, pero toda a sociedade os sigue, non? Porque cando se fala dos estereotipos de xénero, o trans aparece como o pecado que hai por trás, polo cal hai que punir máis que o resto, non? Ou co facto de magnificación de casos illados, que isto vemos moito. Por exemplo, coa recente lei ou algún individuo por aí que conseguiu utilizar esta lei para cometer fraude, pero que porcentaxe son do total, non? Ainda ben, isto pode ser, supoño que será unha cuestión de debate. Eu estou a favor de desenvolver instrumentos que nos permitan evitar o fraude que se pode cometer na lei trans, ou que se pode cometer no matrimonio, que se pode cometer en moitísimas cousas, non? Pero por que co trans collemos ese caso, poñemos en todos os medios, magnificámolo? A min lembrame moito estos discursos racistas que fan basicamente o mesmo. Entón, basicamente, unha ollada pasado máis recente, polo tanto, explica, evidencia como a posibilidade de obter ese recoñecemento legal de identidade actúa como a solución contra as discriminacións. É que é a solución, é que non hai outra. É esa, non hai máis. Non? Posibilita o acceso ao mercado laboral, posibilita, ao final, vivir vidas vivíveis, que é do que se trata. É nada máis que iso. Vou non deixar aquí. Obrigada. Ben, podemos comezar o debate. Está aí o compañeiro co micro. Quen quere preguntar? Que levanten a man. Por aquí? Ah, non. Vale, partíame aquí. Ninguén se anima? Empezo eu coa cuestión de Inglaterra. Podes nos explicar un pouco que acaba de acontecer? Sí. Ben, o que acaba de acontecer en Inglaterra é que o Tribunal Supremo, despois dunha demanda dunha asociación de mulleres de Escocia contra unha lei trans, dictaminou, non, que solo é muller que nacera biolóxicamente como tal, non? Isto afecta moitísimo ás persoas trans porque impide ou segrega
de moitos espazos. Por exemplo, agora se está falando moito da implicación que vai ter no uso, por exemplo, de baños públicos, non? De que as mulleres trans, porque só fala de mulleres trans e non de homes trans, teñamos que, por exemplo, ir a facer as nosas necesidades a baños de homes, ou o facto das cadeas tamén está en cuestión, o facto de volver as cadeas de homes, e xa vimos nos 80 iso que implicou, non? En moitos casos. Ollo, no Estado español isto é diferente dende 2006, que xa van 20 anos, desde 2006 que as mulleres trans están en cadeas de mulleres. Ollo, cuidado. Por exemplo, agora acaba de sair, pouco a pouco van saindo cousas relacionadas con esa sentenza, que creo que no sistema de transportes públicos británico, se a unha muller trans hai que registrala, van a registrar un home, non? E ben, as implicacións iremos las vendo co tempo. De todos os xeitos, basicamente o que se trata é que un grupo de suíces, homes, todos homes, por certo, decidiu unha verdade absoluta para toda a sociedade, parece ser. Casi que o perigo xa non é tanto o Reino Unido, sen as implicacións que poida ter iso fora, non? Que sigue no camiño de Estados Unidos, que vai pola mesma liña, Argentina tamén vai pola mesma liña, Italia penso que tamén, Hungría e varios países máis que nos están devolvendo a esa situación que relataba Nacha de ter cuidado a hora de viaxar. Para as que somos de aquí, porque o Estado español, bueno, non sei se sabedes isto, supoño que sí, para os colectivos LGBT de todo o mundo está considerado como o maior exemplo de apertura con respecto ao LGBT do mundo. Ollo, eu li no outro día que dei aí un pouco abraiada con iso. Aquí adiante. Ah, vale. Hola, gracias por la ponencia. Nada, que opinas de tamén a belixerancia últimamente de certo sector do feminismo ou dun feminismo que está no Estado español en concreto, pero bueno, a nivel mundial, contra o trans, que de repente que parecían así como moi condescendiente e todo, e que de repente nos últimos tempos contra moi belixerantes, e a que se debe tamén este tal maior visibilización. Entón, mentras estiverades aí, estivera o sector como medio apartado, non pasa nada, pero no momento ese medo a que se perda esa condición de muller, non? Que opinas de eso, como ves? Pois a verdade é que como feminista cóstame moito entendelo, non? Cóstame moito entender que haxa xente feminista ou que utilice esa etiqueta que estea propoñendo voltar o determinismo biolóxico e que estea propoñendo voltar os discursos esencialistas cando iso foi justamente o que motivou a existencia do feminismo, non? Eu, a verdade, non vou falar por outras no sentido de non sei que as leva a desenvolver toda esta serie de teorías e de belixerancia e de interese no recorte dos dereitos, pero sí que creo que dentro dun prisma feminista cóstame moito entendelo, cóstame moito entender esa volta, como digo, o determinismo biolóxico, porque que ao final parece ser que os discursos é o camiño lóxico deses discursos que nos leven a retrocesos non para as trans, sino para o conxunto das mulleres, non? Esta sentenza de Reino Unido, por exemplo, xa afectou, creo, que a varias mulleres que non son trans, pero que confundiron con trans para votar, para expulsar de casas de baño. Mas, por exemplo, agora con todos estes debates do deporte e tal, outro día lía unha lista de deportes nos que se prohibira a participación de mulleres trans. Aparecía o póker, aparecía a Federación Mundial de Xadrez, cousas así, quero dicir, ao final, que estamos defendendo? Estamos defendendo que as mulleres son intelectualmente inferiores aos homes? Ou estamos defendendo que unha muller sempre vai ser inferior a un home? Non, en todo. Quero dicir, eu vexo perigo para as mulleres en xeral aí, e non só para nós. Evidentemente vexo perigo para nós, non? Pero o perigo non o vexo só por elas, o perigo vexo pola alianza que teñen con xa sabemos quen, con toda esta onda de fascismo mundial. Estados Unidos sementaron o terreo a Trump. Xa o fixeron antes, Janice Raymond, unhas súas voceiras, que dixo, falando da conferencia, que a solución para acabar co trans era situalo fora do moral, non? Do moral, esa recoñecía que era unha cuestión moral. Xa fixo unha serie de políticas para a administración Reagan que tiveron impacto moi grande no colectivo nese momento, e están facendo outra vez agora, desenvolvendo esa alianza. Non? De novo, cando digo que pode ter implicacións e que creo que as vai a ter para o conxunto das mulleres, pois podemos falar, por exemplo, do que eu dicía das cirurxías.
Que é un debate, non? Como dixen. Aínda así, tamén como dixen, eu creo que o debate non é sobre a xente trans. Eu creo que o debate é sobre a axencia das persoas, sobre o seu propio corpo. Cara, onde vai ir iso cos discursos do aborto, non? Cara, onde están levando xa nos Estados Unidos cos discursos contra o aborto? É que é a chegada lóxica, do meu punto de vista, é evidente. Entón, pois, desconcértame, descolócame tanto como parece ser que a ti, e non sei, tampouco vou dicir o que lles motiva, non o sei que lles motiva. Aí, a dereita. A ver, non, isto que vou dicir agora, que estamos tan empapados de Papa Vello, Papa Novo, cambio de Papa, bla. Bueno, non che parece que é hora de que a Iglesia e o Estado se separen completamente, porque a raíz de todo está en Dios creó al hombre, varón y mujer los creó. E aí está o pecado, a raíz do pecado, non? É que no carné de identidade deixe de figurar o sexo, porque, a ver, que coño lle importa ao Estado se eu son varón ou muller? É que na Constitución e nas leis fundamentales apareza solo persona e non género, nin sexo, nin nada deso. E logo, pois, consecuentemente, todo eso quede despenalizado. Por que coño ser trans ten que entrar no Código Penal ou ser homosexual ou follar con a cabra? Bueno. A ver, por qué? Así foi, non o é, por sorte agora non o é, pero foi así. Por exemplo, pareceme ben que se Tellado se quere transformar en carneiro, non o deixen por o dereito dos animales, non? Pero esa é a miña cuestión, non? Sí, a ver, o papel de Igrexa está moi presente, non? En todo este percorrido histórico que fixemos. Non sei se o dixen, porque fun así un pouco ás presas, pero cando puxen este esquema da legislación franquista, para min había dúas cousas claras. A primeira, sí que a dixen, é que estas leis trascenderon a dictadura, non foron só cousa da dictadura. Pero a segunda é que construíron un Estado fundamentalista cristiano, non? Realmente, aí, con todo iso, o que querían era entrar na vida privada das persoas. Sí, este tipo de delitos, por exemplo, o escándalo público. O escándalo público aquí, por exemplo, en Rianxo, procesouse a 2 homes porque vivían xuntos. E non se bicaban fora da casa, non facían nada fora da casa, porque vivían xuntos e enteráronse que vivían xuntos e armáronlles un proceso penal por escándalo público, non? Por entrar na súa vida privada. E co que dís de eliminar a casilla do DNI, bueno, eu sei que ese é unha reivindicación de moitos movimentos de non binarismo, non? Co que din é, a ver, no DNI antes estaba todo. Pouco a pouco foronse eliminando cousas. Antes creo que estaba hasta o estado civil, non? Por que non sacamos o sexo? Ainda así eu sí penso que ten que haber leis e medidas, non? Baseadas no, bueno, contra a violencia de xénero e ao final porque vivimos nun sistema patriarcal que non conseguimos acabar, non? Que necesitamos, pois, sí, ferramentas. Porque isto é outra cousa da que non falei que tamén quería falar. Se entendemos o trans dentro desta proposta teórica, podemos entender entón que o obxectivo do trans é a abolición do xénero, non? É que o xénero desapareza, ou polo menos que o xénero se adscriba a uns xenitais concretos que é para o que se creou, non? Ou para que existiu ese sistema. Claro, sí, eu estou de acordo con iso. Pero cando é iso? Iso cando acontece? O 25 de abril do ano que ven, do seguinte? Non. Temos que vivir antes, non? Temos que vivir e temos que buscar mecanismos que nos axuden a vivir unha vida digna e vivible mentre non chegamos a iso no que moitas militamos, non? No que evidentemente eu creo que a existencia do trans milita per se, desesencializando e cuestionando cousas que son históricamente situadas, pero que entendimos dende sempre como propias dunha natureza inalterable. Pouco máis que respostar porque o teu era unha reflexión e eu si concordo con moitas cousas que dices.
Así era, sí. Xa non é así, ollo. Boa tarde, pois moitísimas grazas por toda esta reflexión. Vou a disentir un pouco con Manolo. É certo que igual o debate que hai aquí non é esa separación entre a Iglesia e o Estado, non? Ainda que eso é o que queremos. Creo que ti explicaches moi ben que non é solamente unha cuestión de intimidade, non é igual que follar con unha cabra, exactamente, senón é, como diría Saramet, como habitas os espazos públicos. E como ese recoñecemento dos espacios públicos está en función das túas identidades, ou dos teus desexos ou das túas orientacións. E creo que aí é o problema. E comparto contigo, e a pregunta é, bueno, como dentro do feminismo podemos entender que isto é ese camiño cara a evolución do xénero. Recordades que fai 30 anos exactamente, en 1995, a Aula Castelao de Filosofía reflexionaba sobre filosofía e xénero, e o que consideramos entón como un concepto que estábamos xogando para desnaturalizar, se nos volve casi como un boomerang e nos volve a naturalizar, é dicir, non dimos todo este percorrido para intentar comprender o xénero como algo cultural para decir, oiga, non, es que o sexo non define, bueno, aí xa está, vamos, estábamos desde non se sabe cando. Entón, como dúas preguntas concretas, como ves o camiño para seguir aquí sachando, construir novos conceptos que nos permitan novas ferramentas e arquitecturas mentais para superar as diferentes tiranías dos binomios, esas de construcción que nos transitan a cultura occidental. Esta é unha reflexión de filosofía e sabemos que os dualismos están presentes no nacemento da filosofía. E como ves na xente moza, hai pouca xente moza aquí, pero nas aulas os vemos, que entenden dunha forma completamente diferente, este fluir de xéneros, sí que teñen outras definicións, e que eu, por lo menos, estou esperanzada de que, por os feitos, se nos chegamos ao fascismo total que se impoña, van a romper moitísimo con esta cerrazón que a veces temos respecto a que é natural e que é cultural, que realmente é o debate que está no fondo, que está sempre latente, natureza a cultura, e que aquí se ve realmente como sempre a natureza esa tiranía, vense esa a lei natural de Deus, ou vense esa quen asuma que é o natural. Entón, esas dúas cuestións eran. Pois comparto, pé da letra, toda a túa reflexión. A verdade, as preguntas son complexas de respostar. Cal é o camiño para seguir sachando? Dende o meu punto de vista, non sei exactamente, pero sí que creo que ese camiño pasa por podermos falar, que sin falar, sin debatir, sin atoparnos finalmente as unhas coas outras, sin explicarnos as cousas, non imos construir nada, todo o contrario. Imos acabar por destruir o pouco que nos queda neste caso. Sí, conseguir falar, conseguir debatir, conseguir chegar a consensos, se callar, conseguir cuestionalo todo, porque todo, eu creo que iso é importante tamén. E finalmente, pois, co aporte do individual cara ao colectivo, coa construción de ferramentas colectivas que nos permitan seguir avanzando. Sen elas é moi complicado. Eu creo que un dos perigos tamén que estamos tendo a día de hoxe é esta atomización que estamos sufrindo como sociedade, esta imposibilidade de falar ou expresarse para alén das redes sociais. Eu a semana pasada eliminei dúas aplicacións de redes sociais do meu telemóvel, porque creo que ao final estamos indo cara atrás con iso, máis que cara adiante. Se querer volver a vernos as caras pode ser algo que podemos sacar en claro deste pasado para o presente, do que construíron as que vinieron por trás. E con respecto á xente moza, pois tamén comparto o que dis. Hai pouco eu vía, non lembro dos datos ni nada así exacto, pero hubo algo que, ante todo isto que nos están dicindo, que parece que o fascismo ven pola infancia e a xuventude, vin algo que me deu como bastante esperanza, e o facto de que a cantidade de xente moza que se declara bisexual, non sei se é o dobro de hai uns anos, xa quero dicir, sí, é o que ti dis. Moitas veces vémolos ou vemos as persoas máis novas con máis presuizos dende a adultez, pero realmente o cuestionamento que están facendo en moitos casos ou nun gran número de xente de todos estes mandatos esenciais que veñen de lonxe non é cousa menor, non é, sen dúbida tamén fai parte dese camiño para seguir sachando. Eu esperemos que esa xeración nos axude a pensar, nos axude a falar, que sen dúbida vai ser así, e poidamos seguir construindo ese camiño.
Había unha man por aquí, creo, antes, non? Ou non? Eu pensaba que isto iba a ser un debate destes... É que quedou todo moi claro. Vale. En cuanto a... Yo he tratado mucho con gente joven, ¿no? Y entonces, el asentamiento de las identidades, ¿sabes? Así, desde los 14 años o así. Por ejemplo, lo que dices de la intervención en el cuerpo, he disuadido a muchísimas chicas, ¿no? De 14 y 15 años, de operarse del pecho, ¿no? Hay un momento en que hay una desatisfacción con el cuerpo, ¿no? Y entonces, hoy en día la cosa ha evolucionado aún más y que la idea del trans a veces seduce a muchos, ¿sabes? Y entonces, si te parece bien que debería de haber, en plan social, unas edades en la cual la intervención química y la cirugía debería de estar por lo menos desaconsejado, ¿no? No sé, te pregunto, ¿qué te parece eso, no? ¿Sabes? Así la fluidez de la identidad en estos años 14, 15, 16 años, en la cual he tenido amistades que estuvieron en Estados Unidos y una hija que quería, ¿sabes?, hacer una intervención quirúrgica, ¿no?, para hacer trans, y la llevaron a Europa, a Irlanda, y resulta que al año y pico ya se había abandonado todas estas inclinaciones, ¿no? Y yo me pregunto si te parece bien o mal que eso se legisla, ¿no? ¿Sabes? Así que hay una edad mínima para poder hacer decisiones tan irrevocables, ¿no? Pois é unha pregunta, a verdade, que interesante. Eu non podo contestar dándoche aí unha idade a que a xente debería someterse a intervencións médicas ou non, porque non son médica, non? Pero sí que quero recalcar o que dixen antes. Falemos das intervencións médicas no conxunto da adolescencia, falemos para alén do trans, falemos sobre a axencia das persoas co seu corpo. Eu concordo contigo en algunhas cousas que dixeches. Evidentemente entendo, podo entender, non? Que unha persoa nova veña dicindo que se vai someter a unha intervención non sería unha resposta pois de alerta, como non. Agora ben, eu creo que deberíamos ter claro que o que motiva esas intervencións é a falla de recoñecemento, é o feito de pensar que van conseguir un recoñecemento con esa intervención. De feito, na miña experiencia nos colectivos e asociacións trans, teño visto que nos grupos de persoas trans, canto menos hai un cuestionamento da súa identidade, menos problemas experimentan co corpo, neste caso, non? Teño estado con grupos grandes que, ao mellor, noutros espazos sinten pois problemas co corpo que no grupo grande non están porque é un espazo seguro para vivir. Eu creo que a resposta a iso ten que ser construir un mundo no que a xente non teña que someterse a intervencións para obter un recoñecemento como que iso en primeiro lugar. E en segundo lugar, co que dís da idade e tal, bueno, eu preguntemos aos médicos a que idade se pode someter a intervencións médicas ou cirúrxicas a xente nova. Preguntémonoslo por todo, non só pola xente trans, preguntémonoslo por cantas adolescentes se operan de rinoplastia ou se operan do peito ou de cantas cousas, non? Xa vos digo, o debate está aí, pero creo que non é un debate sobre o trans, creo que é un debate en xeral sobre a axencia das persoas de proceder sobre o seu propio corpo. E entón eu aí, pois, non o sei, non vou a poñer un límite de idade eu aquí na posición de historiador porque non o sei, que fale a medicina, non? Vamos a ver, yo lo que veo es que los menores trans, igual que todos los menores cis, se desarrollan en la pubertad, pues si eres una mujer, pues te desarrollas, te salen los pechos, bueno, todos los caracteres sexuales. ¿Qué pasa con un menor trans? Que va a desarrollar los caracteres sexuales que no quiere desarrollar. Entonces, no es un tema, digamos, de capricho o de desde dónde
desde qué edad, ¿no? Sino más bien un tema de cuando se va a desarrollar, antes de que se desarrolle, puede empezar con los bloqueadores para no desarrollar esos caracteres que no quiere desarrollar. Sí. Entonces, no es un tema, entiendo, de hasta desde qué edad, ¿no? Sino un tema que depende en el momento en que empiezas a desarrollarte. Eso lo tienen que decir los endocrinos pediátricos. Creo que no es un tema que se pueda debatir en ese sentido, sino que debería ser así, debería estar permitido en países como Reino Unido, que se acaban de prohibir, etcétera. Y lo de las hormonas, pues lo mismo. Cuando quieren desarrollar los caracteres que quieren desarrollar, las hormonas cruzadas, que se llaman, porque es al contrario de lo que quieres desarrollar, de lo que vas a desarrollar, quería decir, perdón, pues depende de cuándo lo vayas a desarrollar. O sea, la edad no debería ser un límite, en ese sentido, pienso. Bueno, de novo non vou falar de cousas que non sei, neste caso de medicina, non? Pero, sí, mira, iso que dis, por exemplo, hai un exemplo que eu coñezo cercano de dobre moral con respecto a iso. Lembrome dunha nai, dun rapatrans que me comentaba que uns anos antes da transición do seu fillo, de muller cara a home, foi ao pediatra, e o pediatra dixolle, mira, olla, que, non sei, está desenvolvendo moito vello corporal, non sei onde, non sei, algunha cuestión destas que lle dixo, por que non lle damos un tratamento hormonal para corrixir esas cousas, non? Non lle deron ese tratamento hormonal, e esta persoa mudou de xénero, non? E volveu coa nai, outra vez, os anos, a pedir un tratamento hormonal, agora sí, para o seu fillo, pero non para evitar esas cuestións do desarrollo que estaba vendo aí o pediatra, sino para conseguir adecuarse á súa identidade. E dixo que non. E dixo que non, que era menor, que ainda non podía. Entón, bueno, de novo, vemos aí un pouco esa dobre moral, non? Cando é unha cuestión propia do cis, sí, e cando é unha cuestión propia do trans, non. Eu, xa che digo, non vou entrar en cuestións médicas do que permitir, do que non permitir. Eu coñezo xente que fixo ese tránsito xa dende moi novos e que, bueno, que logo poden agradecer porque é verdade que ten impacto despois, pero sí creo que é un debate sobre a xencia, que creo que vai máis alá do trans, non? E creo que debe ser un debate tamén, creo que temos que debatilo todo. Sí, en eso estoy de acuerdo, todos los cuerpos son válidos, pero la sociedad no permite eso o no lo acepta, digamos. Y bueno, yo no soy médico, pero todo esto lo sé porque tengo una hija trans, simplemente. Hai algunha pregunta máis por aí? Sí, hai outra por aí. Sí, bueno, unha pregunta. O sea, falabas de legislación, en todo momento recalcaches a importancia de legislar pois para facilitar as realidades trans, que pareceme superimportante, pero gustaríame que profundizaras un pouco máis en que legislacións ves viables para realidades disidentes máis complexas, entrando xa no binarismo, xente queer, bueno, xente que non encaixa nun marco do binario, de alguna forma. Xa, bueno, a verdade é que a resposta e o debate é complexo. Eu creo que nin siquiera o colectivo LGBT ten claro, non, cal é a solución. Por exemplo, no caso das persoas non binarias, hai grupos de persoas non binarias que reivindican unha casilla no DNI que poña no binarismo. Logo hai outros grupos que din, non, o que hai que facer é eliminar a mención de sexo, como dicía antes o compañeiro, porque realmente o non binarismo non é un destino, simplemente é un cuestionamento dun punto de partida, non? Quero dicir, eses debates están ao pé da letra. Non teño claro tampouco que haxa que legislar sobre todo, non? Ao final, o queer para min tamén é unha rebeldía contra o sistema. Creo que non podemos velo como un suxeito esencializado, non? Que necesita unhas cuestións específicas. Eu creo que a solución moitas veces está máis en construir, máis en sociedade. E quizás esas leis o que teñen que facer é facilitar esa construcción colectiva, non? De un outro mundo, de outra conciencia, de outro xeito de ver as relacións, de outro xeito de ver o sistema sexo-xénero no que as persoas poidan ser libres e iguais independentemente de como se expresen, ou independentemente de como se vistan, ou independentemente de con quen se deiten polas noites, non?
Pero bon, pronto, con esta cuestión é como con todas, eu creo que o que temos que facer é debatir, facer propostas políticas, ver que problemas temos, ver como pode a lei, a legalidade axudarnos a resolver eses problemas, porque moitas veces non é a solución, non? É avanzar en conxunto. O que pasa que, claro, nun clima de retroceso, iso é moi complexo. Hola, Daniela. Parabéns pola ponencia. Eu que sí que quería comentar, como feminista radical e como persoa feminista que non entende un feminismo excluinte, por lo tanto considero que evidentemente as mulleres trans son compañeiras, sí que me preocupa cando se fala desa desaparición do xénero, desa desaparición do binarismo, sí que me preocupa o tema da violencia machista, porque a violencia machista evidentemente non se basea en que é unha violencia que o home exerce contra a muller. Si desaparece o concepto de muller, sí que me preocupa como podemos protexer as mulleres que son víctimas. Non sei se, bueno, cal é a túa postura sobre este tema. Sí, non, é que eu non creo que, é como dixen antes, non? Sí, imos cara a abolición do xénero, pero cando vai ser, non? Esa abolición do xénero. Non creo que deba desaparecer o concepto de muller, nin deban desaparecer os conceptos. Claro, cando falamos desta cuestión das persoas non binarias, falamos dun ámbito moi específico que é o documento de identidade, non? É que a esta xente ter pois o sexo oposto aí supón unha violación contra a súa identidade, contra as súas vivencias, e están pedindo sacalo de aí, pero non evidentemente acabar coa categoría de muller, nin coas legislacións situadas, non? Evidentemente que as necesitamos, por suposto que sí, por desgraza, necesitamos máis das que temos, non? Necesitamos seguir avanzando niso. Entón, eu non propoño iso. Claro, é que unha cousa son os horizontes teóricos e outra cousa é a realidade práctica das persoas e das sociedades, non? E aí temos moito que avanzar, claro que sí, en defender os dereitos das mulleres, por suposto. Pois se xa non hai máis preguntas, rematamos aquí. Quería comentar un par de cousas. Unha que agora 7 vai a cantarse Grándola Vila Morena polo 25 de abril, a Revolución dos Carabeis. E despois tamén que ás 8 estamos aquí outra vez para a clausura con Paulina Chiciane. Vémonos despois. Moitas grazas a todos por vir, especialmente a Daniela pola súa palestra. Obrigada.